Boas noites e benvidos á información deportiva. O Noia Portus Apostoli dominou no global do encontro Gerubex-Santiago-Futsal para lograr uns merecidos tres puntos que colocan a sexta vitoria en seis partidos de liga. O Noia Portus Apostoli encarará a próxima semana a viaxe máis longa do curso, no que visitará Ceuta xa no último partido da primeira volta do subgrupo B desta segunda división. Os 60 afeccionados do Agustín Mourisco fronte berberecho a cabeza proporcionaron o ánimo e a garra que se refletiu nos xogadores do Noia Portos Apóstoli dende o asubío inicial. Os de Marlon Velasco saíron coa actitude as gañas que require un derbi e maniataron aos santiagueses en numerosos tramos do encontro. Rozando descanso, a apenas 41 segundos de finalizar o primeiro tempo, Pope anotou un gol de bela factura. Amagou para lo co fusilar a Brais e poñer o 2 a 0 para a éxtase do Agustín Mourís que vía retirarse o seu uso descanso cunha boa vantaxe, pero non definitiva. Conscientes de que a renda seguía sendo curta, os de Velasco saíron co coitelo entre os dentes para buscar o terceiro tanto. Non foi ata o minuto 30 cando se comezou a notar unha mínima reacción do Jerubex, que no 32 atopou o premio e a oportunidade de volver meterse no partido cun golazo de Quintás, imposible para domingo. No 36 e tras un tempo morto, David Rial optou finalmente polo xogo de 5. Brian vestiu a camiseta de porteiro xogador, táctica que non lle deu a pena resultado ante un noia moi sólido na defensa dese apartado neste inicio de curso. Como a fai facer, Velasco respondeu co seu propio xogo de cinco en ataque, con pirata de porteiro xogador, e o lucense sería precisamente que empoñería o desenlace a unha larguísima e maravillosa xogada de toque, movimento e combinación do portos apóstoli que resultaría no catrún, que xa non se movería do marcador do Mouris.